O Raigras, terceiro do Club Marítimo Carrumeiro, foi o vencedor da 34 edición da regata Mar de Fisterra, oitavo trofeo Pitusa Sabín. Proba puntuable tamén para o trofeo Presidente Xunta de Galicia, para o Campeonato de España de Cruceiros e para a Copa Galicia de Clubs. A cita celebrouse esta pasada fin de semana en augas da ría de Murosnoia. O barco, patroneado por Tom Núñez, fíxose coa victoria non só na xeral da súa clase, Cruceiro Regata, senón que tamén gañaba de maneira contundente a xeral, con 3 puntos de vantaxa sobre o segundo clasificado, o Mirfac, de Diego López, da Armada Española, que foi o vencedor final na clase regata. En terceira posición na xeral quedou o Urbapaz de Fran Edreira, do Club Náutico de Cabanas. Na modalidade Open, o triunfo foi para o Monteulía, de Eduardo Arán, do Real Club Náutico Portosín. Rematada a competición, nas propias instalacións do Náutico Sonense desenvolveuse o acto de entrega de premios aos gañadores de cada categoría. Un acto que contou coa presenza, ademais dos patrocinadores da proba, Jacinto Hernández e Pitusa Sabín, co alcalde Luis Soujo e o presidente do club anfitrión, Jorge Arán, entre outras autoridades.